A Consellería de Política Social dá un pasiño máis ao incorporar á cesta benvida que a Xunta lle entrega ás familias que acaban de ter un bebé, un produto realizado a man polas usuarias da Casa do Maior de Punxín. Trátase de gorriños e patucos de lá que estas mulleres estiveron elaborando durante os últimos meses para que amigos os poida incorporar ás cestas benvida que elaboran e que se entregarán nas próximas datas. Segundo ela, o goberno galego renovou o deseño desta caixa e incorporou agasallos elaborados a man por usuarios de 21 entidades sociais galegas, de xeito que se implique a toda a sociedade na benvida dos novos cativos. Vimos de reformala de forma estética, cambiamos o que é a estética da propia caixa, pero tamén vimos de renovar o contido desta cesta benvida, de enchela de máis produtos, pero sobre todo de enchela de máis produtos solidarios e máis produtos para facela de forma participativa. Hoxe a caixa benvida da Xunta de Galicia que lle entregamos a cada pai e a nai de Galicia está chea de enerxía, está chea de ilusión e está chea de traballo. Está chea de traballo que forman, que participan máis de 21 entidades sociais da nosa comunidade, entidades sociais que traballan con mozos e con mozas no ámbito da discapacidade, pero agora tamén a cesta benvida ten un cachiño de Punxín. Ten un cachiño de Punxín porque estas 4 mulleres, Flora, Lola, Encarna e Pastora, traballan sen descanso tecendo gorriños de lá feitos a mans e agora tamén patucos que se incorporarán a esta cesta benvida.